Investimento histórico, o maior da historia da Deputación no Morrazo. 62,1 millóns de euros para unha transformación inédita da comarca en cerca de 8 anos de goberno. 536 obras de mellora, servicios, equipamentos e infraestructuras, 901 empregos, contratacións de persoal para facer frente ás necesidades do Morrazo ou 2.500 actividades culturais, sociais, de igualdade e deportivas. Non hai outra administración que teña investido tanto no Morrazo. En Cangas, cerca de 15 millóns de euros, en Moaña, cerca de 14, en Bueu, 13, en Marín, tamén cerca de 13 millóns, e en Vilaboa, máis de 8 millóns de euros. A administración máis útil da historia do ente provincial no Morrazo, a que transformou esta fermosa comarca. Nunca houbo unha administración tan comprometida coas veciñas e cos veciños do Morrazo.